A veciñanza de Ribeira coñece os novos dereitos que poden solicitar nas pensións. Unha vintena de veciños de Ribeira informáronse das novas medidas no relativo ás pensións. A cita organizada pola Plataforma Cívica de Pensionistas e Xubilados de Ribeira este sábado incidiu nas axudas de paternidade atrasadas. Hai unhas axudas aí, non axudas, senón máis ben un dereitos, como dixo antes un compañeiro, de que hasta hai uns anos non había, pero, por exemplo, unhas axudas de que pode ser un complemento na paternidade, na pensión polo tema da paternidade. No 2022 o Tribunal Supremo de España ditaminou ante un recurso presentado ante el de que os homes tiñan igualdade de dereitos que as mulleres en recibir esas axudas. Esas axudas que, digamos, cuantitativamente serían de que todo aquela persona que se jubilara entre o 2016 e o 2021 podrá ter un complemento de se ten 4 fillos ou máis dun 15% na pensión. Se ten 3 fillos sería un 10 e se tuvera 2 fillos sería un 5. A maiores deuse conta dunhas axudas para as persoas que cotizaron entre o 1977 e 78, así como requisitos para pedir estas solicitudes. Uns dereitos de reclamar unhas cantidades que, digamos, foron, así, digamos, un pouco a grosso modo, foron cobradas indebidamente, xa que, digamos, o régimen, o sistema de cotizacións non estaba, digamos, actualizado como desta maneira. Así, dende a Federación de Pensionistas e Xubilados de Comisións Obreiras anuncian novas mobilizacións co fin de reclamar os seus dereitos. Tal como vai o tema da inflación, igual teremos que volver a salir ás rúas para que o goberno que veña, sea ahora nesta próxima investidura ou sea en outras eleccións venideras, que teña presente de que os jubilados agora, que somos unha parte importantísima do electorado español, nos teña en conta e vamos a seguir reclamando os nosos dereitos que nos pertenecen por xustiza.